O Obradoiro acumula o traballo neste Nadal, xa que na fin de semana pasada tivo partido de Liga o Benres e o Domingo. Dous encontros que se saldaron con resultados negativos. Derrota na pista do último clasificado, o Valladolid, e no multiusos de Sar fronte ao laboral Cucha. E sen tempo para descansar, o sábado chega un novo compromiso. Moncho Fernández recoñece que lle gustaría que os xogadores tiveran algúns días de vacacións nestas datas. Non hai moi buena relación entre os chicos, han organizado estupendamente, seguro que lo han disfrutado, bueno, también tiene su encanto, yo he pasado muchos, muchos años nuevos o muchos fines de año fuera de casa y, y bueno, pues te une más ¿no? con, con la gente con la que estás y, y además bueno, es pasar un rato al margen de, de lo profesional, y yo creo que eso es bueno también, una pena que no puedan ver a sus familiares, eso no es bueno, yo soy de los que preferiría que hubiese vacaciones en Navidad, como ha habido toda la vida. Pero a Liga manda e isto non para, así que o equipo está concentrado no partido fronte ao estudiantes, o penúltimo clasificado con dúas vitorias menos que o Obradoiro. Como teados tenemos que estar todos os días, porque se si lo estamos, tenemos opciones de competir, e se si non lo estamos, perdemos. ¿no? Entón, espero que agora, contra un histórico como, como estudiantes, ¿no? un equipo del troneo del equipo madrileño, pues... Espero que salgamos igual de metidos y con igual de ganas de, de que la del que el primer enfrentamiento del año pues se quede en sal, ¿no? O técnico bradoirista non poderá contar co base Iñaki Sanz, que segue a recuperarse dos seus problemas na rótula e estará apartado das convocatorias alo menos durante dúas semanas. Como xa fixeron outros clubs da cidade durante este Nadal, os xogadores e demais componentes do río Natura Mombuso Bradoiro levaron un pouco da alegría os nenos e nenas que teñen que pasar estas datas ingresados no hospital clínico. O plantel obrado irista visitou a escola Camilo José Cela cargado con caixas cheas de agasallos, nas que non faltaban, como non podía ser de outra forma, algún que outro balón. Posteriormente fixeron un percorrido polas habitacións para poder compartir un pouco de tempo cos cativos e deixarles un sorriso. Ademais, o equipo puido ser testemunha da ambientación que se lle dá a esta planta de pediatría do Chus para que os pequenos sintan o menos posible que están nun centro médico. A vos seguro, moitos nenos e nenas levaron hoxe unha agradable e ilusionante sorpresa, iso sí, a espera de que o domingo cheguen os Reis Magos. O plantel xa partiu esta mañá cara a Terras Mañas, onde o agarda o penúltimo clasificado da Liga. O partido contra o Macón Zaragoza, que se disputará na xornada do sábado ás 12 da mañá, pode ser enganoso debido á posición do rival na tabua, pero os antiballadares advirte que é un equipo con dobre cara. El Zaragoza tiene unha de cara e unha de arena, ¿no? tamén é capaz de, de perder contra Galdar. É ¿no? un equipo Que tiene cinco jugadores de muchísima calidad, cinco jugadores, seis jugadores de muchísima calidad, ya que se conocen bien, de jugar otras temporadas juntos. Y que en casa es un equipo muy fuerte, ¿no? Que es un equipo fuerte. Eh, practica esa defensa zonal, que bueno, que ya nosotros la llevamos bastante trabajada, porque, porque Tomás, eh, la trabajamos ya contra Tomás, porque es la que estaba haciendo, no contra el Managor. Hai que ter en conta, ademais, que o Santiago Futsal non se lle están a dar ben esta temporada as visitas a domicilio, nas que só sumou unha vitoria. Por se fora pouco, o club continúa a ter problemas de impagos e os xogadores están cada vez máis ao límite, sobre todo nestas datas. Son tempos difíciles para todos, pero o Santi Valladares apela a unión do grupo. A mí me gusta hablar sempre de... a veces é un pouco... a palabra equipo se tiene así un pouco... pero somos un equipo desde arriba hasta abajo todos estamos en las mismas circunstancias y, y en, lo, en los momentos complicados es donde todo el mundo tenemos que tirar hacia, en el mismo sentido y y en eso en ese aspecto ya nos cuestión de que ellos metacañas y que ellos tabellos una vez que salen ahí evidentemente que que antes de salir pues es un tema de conversación porque es un tema de conversación ¿no? Pero una vez que salen ahí y ya, y la clara demostración fue el partido el otro día contra Manacor O técnico, como sempre, non é para menos, loubou o traballo dos seus pupilos que, a pesar das dificultades, seguen a ofrecer un gran nivel deportivo.